O Camiño de Mitos e Lendas volve a Ribeira da man de Toñito de Poi. Logo da carga acollida desta iniciativa o ano pasado, entre os meses de abril e xuño, organizaranse 4 roteiros polos lugares máis emblemáticos do concello. Volven os roteiros a Ribeira. O éxito do pasado verán do Camiño de Mitos e Lendas motivou o concello a repetir experiencia. Desta vez será os días 12 de abril, 3 e 24 de maio e 21 de xuño. Cada xornada contará cun máximo de 60 participantes, polo que dende a organización animan a apuntarse canto antes vista a alta demanda na anterior edición. Unha iniciativa que pretende desestacionalizar o turismo e fomentar a chegada de visitantes á Ribeira en meses de menor presencia foránea. Esta é unha actividade que, como digo, a segunda vez que levamos a cabo é que intentamos que o turismo que ven a Ribeira empece a vir desestacionalizadamente, empece a acudir a Ribeira fora do que é a época de verán. Xa o ano pasado fixámola durante o verán e tuvo moi boa aceptación, veu xente desde Madrid, incluso Ourense, Lugo, de toda Galicia, e tivemos que deixar xente fora da actividade porque enchemos todas as plazas que tiñamos e quedaron fora como reservas. Entón este ano volvemos e intentamos dinamizar o que é Ribeira fora desta época estival. Unha vez máis, o encargado de dirixir o roteiro será Toñito de Poi. O percorrido será de 2 km e terá unha duración aproximada d'1 hora e media. Aínda que sen desvelar os puntos polos que pasará, o artista asegurou que serán algúns dos máis fermosos de todo o municipio. Como peculiaridade, o roteiro rematará xunto co Solpor, momento no que os asistentes desfrutarán dunha merecida comida. Lugares hermosísimos, dunha belleza inconmensurable, como foi o ano pasado. O ano pasado recordamos que salíamos desa réplica que hai do Olme das Seitos en San Roque, non era? E depois subíamos hasta a Pedra da Rá, depois hasta o Castro, o propio Castro, depois baixábamos, comíamos ali algo increíble. Entón este ano vamos a facer algo en outro sitio distinto, pero tamén dunha belleza increíble e mostrando outro aspecto do noso territorio. A ruta vai a consistir, bueno, é un misterio, non podo dicir, pero vamos a rematar xusto cando este a posta de sol. Aí é perfecto, pois para comer hai que comer, para comer algo, e depois amenizalo con temas maravillosos.